acércate, deja la duda. La noche fría pero conmigo asegura. Espérate en la amargura y déjame llevarte a tu debida altura. De tus locuras, de tus ideas, de tu cultura y de tu ciencia. La alcanzaré, eso no lo sé, pero esta noche de mí no te escapas. Esta noche no me pongo las palabras. Soñé sobre no quiera cabelada y que tú me encontraste aquí. Que de mí no te escapas. Esta noche no me pongo las palabras.
Hai tempo morto na pista do Calvo Xiria. Van 7 minutos 33 segundos de partido, o marcador é de Calvo Xiria 6, Rodosa Balonmán Chapela 2. Tempo morto do Chapela. Reanuda o xogo xa no Vila de Noia. Move xa o Balonmán Chapela. E Roberto Sánchez. Empeza a rotación de posición dos xogadores. O lanzamento de Pablo Casal. E o balón que se vai fora. Xa move o Calvo Xiria en ataque. Chimpo para Manu Méndez, outra vez Chimpo con Juanca, movendo Calvo Xiria, buscando un oco na defensa do Rodosa Balonmán Chapela. E temos Alex Calvete, move Juanca Rodríguez, o lanzamento Juanca Rodríguez e o gol para poñer o 7-2 no marcador. Xa move rápido o Balonmán Chapela. Aí temos a Roberto Sánchez, que é o xeto de golpe franco. Move xa Rubén Gómez. Move o Balonmán Chapela. Golpe franco. Buena defensa de Juanca. Dos minutos para Rubén Gómez. Quedan en inferioridade o Rodosa Balonmán Chapela por primeira vez no partido. Move xa Pablo Vidal. Pablo Vidal que intenta a internada e golpe franco. Move xa de novo o Balonmán Chapela. Aí temos a Pablo Vidal. Hay cartón amarelo para Juanca Rodríguez. Metemos a Roberto Sánchez con Pablo Vidal. O lanzamento de Pablo Vidal e o gol do Balonmán Chapela. Move xa o Calvo Xiria. Recordemos que está xogando en superioridade. E temos xa Chimpo con Manu Méndez. Move de novo Chimpo que fai a finta. Sinalan pasos os colexiados. Move con tranquilidade o Balonmán Chapela, tratando de que pasen os segundos para recuperar o seu xogador excluído. Aí temos a Roberto Sánchez. Roberto Sánchez intenta a finta, abre para o extremo. Falta. Moi ben defendida esa acción por Carlos García. E move xa o Chapela. Aí temos a Pablo Vidal. Moi boa defensa dos carballeses nesta acción. A internada Pablo Vidal. E a colexiada que sinala os 7 metros. O encargado de facer o lanzamento será José María Cid. O gol de José María Cid para poñer o 7-4 no marcador cando pasan 10 segundos dos 11 minutos de partido.
Xa pon o balón en xogo o Calvo Xiria. Move Chimpo con Manu Méndez. Está tratando de mover agora o Calvo Xiria. Encontrar un oco na defensa do Balonmán Chapela. Temos a Juan que escapase o balón e sinalan golpe franco. Move xa de novo o cadro verde e negro. Temos a Chimpo con Manu Méndez para Juanca. Chimpo que intenta internada, balón para o extremo para Carlos García, que intenta librarse do seu par, pero é obxecto de golpe franco. Hai aviso de pasivo para os carballeses. Move xa o Calvo Xiria, Manu Méndez que intenta. Hai de novo golpe franco. O lanzamento de Juanca, moi ben defendido polo Chapela, trataba de lanzar a contra, pero xa está ben colocado o Calvo Xiria. O lanzamento de Rubén Gómez e de novo 7 metros a prol do Chapela. Será de novo José María Cid o encargado de facer o lanzamento, que volve a bater a Iago Gómez e pon o 7-5 no marcador. Move xa o Calvo Xiria. Temos a Chimpo, Juanca Rodríguez, Manu Méndez agora. O balón para Chimpo, move con moita rapidez o conxunto carballés. O lanzamento de Chimpo e a parada de Roberto Casero. Move Roberto Sánchez con Pablo Casal. O balón para o interior, para o pivote, que é obxecto de falta. E hai cartón amarelo para Iago Franco. Move xa o Balonmán Chapela. A Pablo Vidal con Pablo Casal. Agora é Roberto Sánchez. Abre para o extremo. E hai falta en ataque. Move xa o Calvo Xiria rápido para tratar de sorprender ao Chapela. E temos o Manu Méndez. O que intentaba Manu Méndez hasta sendo obxecto de falta. Move xa o Calvo Xiria. Aí temos a Chimpo con Juanca Rodríguez. Move de novo para Chimpo, lanzamento de Chimpo. E o balón que sae por a liña de fondo tras tocar nun xogador visitante. Temos a un xogador do Chapela tendido sobre o terreo de xogo. Está o tempo parado no Vila de Noia debido a ese golpe que recibiu Pablo Vidal. Move xa o Calvo Xiria, reanuda o xogo no pabillón Carballés. Juanca Rodríguez comeza a rotación de posición, tratando de sorprender. O balón para o extremo para Carlos Vilanova e a intervención de Roberto Casero. Move rápido, tratando de salir a contra o conxunto vigués. O lanzamento de Pablo Casal e o gol para poñer a mínima diferenza 7-6 cando van pouco máis de 15 minutos desta primeira metade.
Move xa o Calvo Xiria. Buscando con tranquilidade ese ataque que lle permita aumentar a súa vantaxe. O lanzamento de Juanca e hai golpe franco. Move xa o conxunto dirixido por Fernando Vázquez. Aí temos a Chimpo, o balón para Manu Méndez, que é obxecto dunha clara falta que castigan os colexiados con 2 minutos a Roberto Sánchez. Sae o especialista dos 7 metros do Calvo Xiria, Pablo Iglesias, a pista. Pablo Iglesias ante Roberto Casero e o gol de Pablo Iglesias que lle permite ampliar a súa vantaxe ao cadro carballés. Está agora mesmo en inferioridade o Balonmán Chapela. Move Pablo Martínez. Entra a pista Rubén Figueiredo. Vamos a Pablo Casal. Move con Pablo Vidal. De novo Rubén Figueiredo. Hai golpe franco. Ben defendida esa acción por parte dos carballeses. Rubén Figueiredo, o balón que se lle escapa das mans e dalle opción de poñer unha vantaxe de máis 3 ao Calvo Xiria. Aí temos a Chimpo, Chimpo que move para Manu Méndez, e Manu Méndez que non perdoa e pon o 9-6 no marcador. Move xa o conxunto do Vigués. Buscando ahora de hacer un ataque luego. Aviso de pasivo para os vigueses e o xeito de golpe franco Pablo Vidal. Moi ben defendida esta acción polo Calvo Xiria que trata de lanzar a contra Manu Méndez con Carlos. Aí vai Manu Méndez e o gol de Manu Méndez. Gol de Manu Méndez que pon o 10-6 e a colexiada que ensínalle cartón amarelo a Pablo Vidal. Recuperou xa o xogador excluído o Balonmán Chapela que sufriu moito nesta última inferioridade. Temos a Rubén Figueiredo que anota o 17. Move xa o conxunto carballés. Aí temos a Chimpo, o Manu Méndez. Ahora Juanca Rodríguez con Chimpo, Chimpo que move para Manu Méndez, Juanca Rodríguez. Agora é Chimpo que intenta finta, o lanzamento de Chimpo no. Toca para Juanca Rodríguez. Movendo moi rápido Calvo Xiria. Sinalan falta en ataque de Carlos García. Decisión que non gusta nada, nin o máis mínimo no Vila de Noia. Ni puñetera idea. Levas pintado 4 tonterías. Solo por prepotencia. Eres un... E move xa o Balonmán Chapela. Ahora, ni idea. Ni idea. Aí temos xa movendo a Pablo Martínez. Ahora é Pablo Vidal con Rubén Figueiredo. E o lanzamento que detén Iago Gómez. E temos a Juanca Rodríguez. Move con Manu Méndez. Poñéndolle pausa agora ao xogo Chimpo.
movendo con tranquilidade agora mesmo o Calvo Xiria. Desde o extremo Carlos Vilanova. O que acaba de facer Chimpo. Señores, mereceu xa pagar a entrada para ver o que acaba de facer Chimpo. Despois de dar unha volta no aire, fai un lanzamento que sorprende a Roberto Casero. Vaya golazo que acaba de facer Chimpo. Gol con tiro bufón. Un gol propio da natación sincronizada. Move xa agora o Chapela. Rubén Figueiredo, nova intervención de Iago Gómez. Move xa o Calvo Xiria. Juanca Rodríguez. O lanzamento é o xeto de falta o xoven xogador Carballés. Move xa o gran capitán Pablo Iglesias con Juanca Rodríguez. Aí temos a Juanca Rodríguez de novo. Empeza a rotación de posición deses tres xogadores para facer o oco balón ao extremo para Carlos García. E o gol de Carlos García que pon o 12-7 no marcador. Hai cartón amarelo para Pablo Casal. Move xa o Chapela. Sí. Aí temos xa a Rubén Figueiredo, que move para o extremo que se aniu da súa posición. E nova intervención de Iago Gómez que lanza contra, escápase o balón. E é xogada que queda en nada. Move xa o conxunto vigués. Pouco máis de 22 minutos e medio desta primeira metade. Calvo Xiria 12, Balonmán Chapela 7. O balón interior para Rubén Gómez. É unha nova intervención de Iago que evita que o conxunto vigués recurte distanzas no marcador. Move xa o Calvo Xiria. Acaba de entrar a pista Gabriel Castiñeiras. Aí temos a Gabriel Castiñeiras xa co balón. Manu Méndez que intenta a penetración nesa defensa. Move de novo o Calvo Xiria. Agora sí, o balón para o extremo para Carlos Vilanova. E o gol de Carlos Vilanova. Diferenza de +6. E hai tempo morto que lle obriga a pedir Francisco José Teixeira. Que tratará de reconducir a situación. Fran. Pero tú, está ben. Move xa o Balonmán Chapela.
casi recupera ese balón Manu Méndez. Move agora Rubén Gómez, o balón para o extremo para Pablo Martínez. E a xogada que se perde por liña de banda. Move xa o Calvo Xiria en ataque. Pablo Iglesias, Gabriel Castiñeiras, Manu Méndez. O balón que perde o Calvo Xiria. Pero o balón tamén se lle escapa neste momento un poquinho precipitado o Balonmán Chapela e ataca de novo o Calvo Xiria. Entrou a pista agora Enrique Pena. Temos a Gabriel Castiñeiras. Move xa o Calvo Xiria, sae dentro do extremo Enrique Pena, tratando de dar esa superioridade por dentro. Move Pablo Iglesias para Gabriel Castiñeiras, escápase o balón a Óscar Valleses, pero recuperan de novo o balón para o extremo para Carlos García. E novo gol de Carlos García dende o extremo, que pon a máxima diferenza do partido ata o momento, que é de 7 goles a prol do Calvo Xiria. Faltan pouco menos de 5 minutos para o descanso e o resultado é de Calvo Xiria 14, Balonmán Chapela 7. Aí temos xa os vigueses en ataque, tratando de reconducir esa situación. O lanzamento de Pablo Casal e o gol do Balonmán Chapela. Non, foi Pablo Vidal. Sí. Foi o 8 foi o que marcou. Cañeme. No. Sinalan pasos colexiados a contra do Balonmán Chapela. Moi ben defendida esa acción por Julián López. Moi ben defendida esa acción que cortou a contra do cadro visitante. ¿Quién cortó? Julián. O Ruxe que se fai eco neste Vila de Noia. Ningún dos dous bandos parecen moi contentos coa actuación arbitral. Move xa o Balonmán Chapela. Recupera o Calvo Xiria. Curta esa contra Roberto Sánchez. Pero xa move o Calvo Xiria. Move xa o capitán Pablo Iglesias. Temos de director de orquesta no centro do ataque verde e negro. Balón para fora para Gabriel Castiñeiras. E o gol de Gabriel Castiñeiras. 3 minutos para o remate desta primeira parte. Move xa o Balonmán Chapela. Aí temos a Rubén Figueiredo. E hai 2 minutos. 2 minutos para Jorge Bouzas, unha decisión máis que discutible nunha acción sobre Rubén Figueiredo. Move xa o Balonmán Chapela. Aí temos a Rubén Figueiredo. Ahora é Pablo Vidal, perdón. Aí temos a internada de David Rey
e o gol para poñer o 15-9 no marcador. Move xa en inferioridade o Calvo Xiria. Tratará de ampliar a vantaxe o cadro de Fernando Vázquez. Aí temos a Chimpo, Manu Méndez movendo rápido o Calvo Xiria. Intervención de Roberto Casero sobre Carlos García. Move xa moi rápido o Rodosa e erra o lanzamento Alex Sánchez. Aí temos xa movendo o Calvo Xiria, movendo con tranquilidade. Recordemos que está en inferioridade despois da exclusión de Jorge Bouzas. Move xa o cadro carballés. Aí temos a Chimpo con Manu Méndez. Aí golpe franco. Hai aviso de pasivo para os carballeses. O lanzamento de Chimpo e o gol de Chimpo. Vaya temporada que está a facer o xogador carballés, que está a un nivel increíble e impresionante, dándolle un plus ao seu equipo. A perda do Rodosa, a contra do Calvo Xiria e o gol de Carlos García, que pon o 17-9 no marcador. Recupera o home excluído xa o Calvo Xiria. Agora cunha defensa de 5-1 con Jorge Bouzas no avanzado, tratando de recuperar o balón. Aí temos Jorge Bouzas que se planta ante Roberto Casero e o gol de Jorge Bouzas, que pon o 18-9 no marcador, poñendo o partido moi de cara para os de Fernando Vázquez, cando quedan tan só 5 segundos desta primeira metade. Sinalan os colexiados o final, pero habrá un último lanzamento. Será David Rey o que trate de facer o rectificado. Xa co tempo cumprido, David Rey que tratará de sorprender a Iago Gómez, que detén o lanzamento, e ímonos ao descanso. O resultado de Calvo Xiria 18, Rodosa Balonmán Chapela 9.
Xunto Vigués, aí temos a Cid, perdón, a Rubén Gómez, sinalan golpe franco. Temos a Pablo Vidal con Roberto Sánchez, de novo Pablo Vidal, tentaba a pinta, o balón que recupera Jorge Bouzas. Recuperación do Calvo Siria, que xa move con tranquilidade. Move Pablo Iglesias. Temos a Pablo Iglesias de novo para Chimpo, e o gol de Chimpo. 21-9. Perdón, 29 no marcador. Hai golpe franco. Pon en xogo o balón xa Rubén Gómez. O lanzamento de Pablo Vidal arriba. O nerviosismo que cada vez vai a máis no Rodosa Balonmán Chapela, mentres que o Calvo Siria cunha vantaxe de 11 goles no marcador move con moita tranquilidade. Temos a Pablo Iglesias. Timpo con Pablo Iglesias. Agora é Juanca Rodríguez. Pablo abre para o extremo. Non hai quen Carlos Vilanova de penetrar. Agora o balón interior para Alex Calvete. O gol de Alex Calvete. Moi bo balón interior de Pablo Iglesias para o seu pivote, que non perdoou ante Roberto Casero.
Francisco José Teixeira, que volva a solicitar tempo morto porque o partido escápaselle das mans ao Chapela e que ninguén contaba cun marcador así nun partido entre dous candidatos a estar na zona alta da clasificación. De reconducir unha situación case extrema. O balón interior, hai golpe franco. Foi Rubén Gómez quen foi obxecto de falta. Move xa rápido o lanzamento de Rubén Figueirido e o gol de Rubén Figueirido. Move xa o Calvo Xiria. Aí temos a Pablo Iglesias con Chimpo. Chimpo que se entera fai a pinta e o gol de Chimpo. Van 4 minutos 15 segundos desta segunda metade. Calvo Xiria 22. Balonmán Chapela 10. Ingresa na pista Pablo Vidal. Aí o temos xogando por dentro. Rubén Figueirido, lanzamento e o gol. O gol de Rubén Figueirido que sorprendeu a Iago Gómez para poñer o 22-11 no marcador. Move Pablo Iglesias con Chimpo. Temos a Carlos Villanova salindo dentro extremo. Move agora con velocidade o Calvo Xiria. Temos a Chimpo. E novo gol de Chimpo. Move xa o conxunto vigués. Aí temos a Rubén Figueirido. Roberto Sánchez ante Pablo Iglesias, moi ben defendida esa acción polo capitán Carballés. Pablo Casal, o gol de Pablo Casal. Move xa o Calvo Xiria. Temos a Pablo Iglesias. Pablo Iglesias con Juanca. Move Chimpo. Pablo Iglesias. Chimpo. Moi ben defendida esa acción. Aí temos a Pablo Iglesias. E sinalan pasos do capitán Carballés. Aí temos a Rubén Gómez, o gol de Rubén Gómez dende a liña dos 6 metros. Dez goles de diferenza no marcador. Gaña o Calvo Xiria 23 a 13 a este Balonmán Chapela, que se está vendo moi superado polo potencial ofensivo do Calvo Xiria, que está a un gran nivel. Aí temos a Chimpo con Juanca Rodríguez, o balón en interior para Alex Calvete, perde o balón o conxunto Carballés, a contra Pablo Martínez e o gol de Pablo Martínez.
xa o Calvo Xiria. Aí temos xa o gran capitán movendo dende o centro do ataque, dende a posición de central. Agora é Juanca Rodríguez con Chimpo, move moi rápido Calvo Xiria. Aí temos a Chimpo para Juanca, de novo Chimpo movendo rápido para o extremo, non encontra o co Calvo Xiria. Aí temos a Chimpo, balón interior para Alex Calvete, golpe franco e hai aviso de pasivo. Hai aviso de pasivo para os carballeses. Move agora Chimpo, lanzamento de Chimpo, que se vai ao lateral da rede. Temos a Figueiredo. O balón do Balonmán Chapela a punto de perder, pero xa move Bicho. Temos a Bicho movendo dende a posición de central. Move xa con Pablo Vidal. E agora Pablo Casal a punto de perder de novo. Hai aviso de pasivo para os vigueses. A defensa moi arriba deste Calvo Xiria, que está dificultando moito que o Balonmán Chapela se acerque a portería rival. Deteñen o tempo os colexiados para limpar a pista. Reanudos o xogo xa no Vilanova, aviso de pasivo e o gol de Pablo Casal. E agora é Fernando Vázquez quen solicita tempo morto. A Chimpo, que agora que dirixe o ataque dende o centro. Empeza a rotación de posición, segundo para Carlos García, Manu Méndez, Juanca Rodríguez, o lanzamento de Juanca e a parada de Roberto Casero. Move xa Bicho con rapidez, Bicho que lanza o contragolpe, intentou facer a guerra polo seu lado e doble intervención de Iago Gómez. Primeiro o lanzamento de Bicho e logo de Pablo Martínez. Pablo Martínez, primeiro Bicho e despois a Pablo Martínez. Move xa o Calvo Xiria e temos a Manu Méndez con Chimpo. Sinalan falta en ataque os colexiados. Cúmplense 10 minutos e medio desta segunda metade. Cando fai o 23-16, Bicho.
Paran o tempo os colexiados, parece que Rubén Gómez sae lesionado do terreo de xogo. E entra no seu lugar Adrián Lomba. Move xa o conxunto verde e negro. Aí temos a Chimpo con Alex Calvete. Agora é Juanca Rodríguez. O lanzamento de Juanca Rodríguez. Hai falta sobre Juanca Rodríguez, non sinalan nada. Contra do Balonmán Chapela, Rubén Figueiredo, que pon o seu equipo a 6 goles dos carballeses. Móstrase moi enfadada agora o Vila de Noia coas decisións arbitrais. A verdade é que esa acción sobre Juanca Rodríguez era unha clara falta que non sinalaron e que dou orixe a un novo gol do Balonmán Chapela. Temos a tiempo, 2 minutos para Adrián Lomba. Non, perdón, foi para Rubén Figueiredo. Agora é Rubén Figueiredo que é castigado con 2 minutos. E increíblemente non sinalan os 7 metros os colexiados, que non están a ter o seu mellor día. Temos a Chimpo, Juanca Rodríguez para o extremo para Carlos García. Move rápido Calvo Xiria, o balón de Manu Méndez. Eso, o manotazo que recibe Manu Méndez, que castigan cun simple golpe franco os colexiados. E move xa o Calvo Xiria. Aí temos a Manu Méndez con Chimpo que intenta a finta, detén Roberto Casero. E agora o Vila de Noia, que se enfada moito cos colexiados e tamén con Adrián Lomba, ao que lle recriminan que se lanzou un poquinho a piscina. E agora o adestrador visitante que se encara coa bancada. Estáse caldeando un pouco o ambiente aquí no Vila de Noia. Os xogadores do Calvo Xiria que agora tratan de tranquilizar a Teixeira de que non se encare co público. Agora é o delegado local, Manuel Anxo, que trata de poñer paz, de mediar un pouquiño con Teixeira para que non entre no xogo da bancada. Reanudas o xogo. Temos a Bicho que intenta o lanzamento e intervención de Iago, pero hai golpe franco. Temos a Pablo Martínez, agora é Pablo Casal, balón interior para Pablo Vidal, e sinalan falta os colexiados para o tempo, e ensina cartón amarelo ao adestrador local Fernando Vázquez. Parece que o encontro nova intervención de Iago Gómez. É o que estaba a contar, parece que o encontro se lle está marchando os colexiados das mans, sobre todo a actuación dun deles que está, bueno, levantando máis pesquisas dun que o da súa compañeira. Reanudas o xogo xa no Vila de Noia. Hai aviso de pasivo para o Chapela.
Temos a Bicho, nova intervención de Iago Gómez. Recupera o home excluído o Balonmán Chapela. Que move xa Pablo Iglesias. Temos a Chimpo con Manu Méndez. Agora é Pablo Iglesias, o balón para Carlos García e o balón a Madeira. Move Figueiredo o lanzamento, que potente lanzamento acaba de facer Figueiredo, ante o que nada puido facer Iago Gómez, e pon o 23-18, asusta máis as cousas cando se van cumplir 15 minutos desta segunda metade. Poñerá o balón en xogo Calvo Xiria. Temos xa Chimpo movendo o balón co seu capitán Pablo Iglesias. Pablo que move para Chimpo, o balón para extremo para Carlos García. E o gol de Carlos García que pon o 24-18 no marcador. Temos a David Rey, que move con Pablo Vidal, Rubén Figueiredo. Agora é David Rey que intenta o lanzamento, nova intervención de Iago Gómez. Move de novo o Rodosa Balonmán Chapela. O balón para extremo para Pablo Martínez e unha nova intervención de Iago Gómez, que nesta segunda metade está a ser o mellor home do seu equipo. Move xa Pablo Iglesias. Aí temos a Pablo Iglesias, o balón interior, o gol e os 2 minutos para Pablo Casal. Gran acción do capitán Carballés, que ademais de ampliar a vantaxe dos seus aos 7 goles, provocou a exclusión dun dos homes importantes de Chapela, como é Pablo Casal, un home que ten pasado aquí no Calvo Xiria. E move xa José María Cid. O balón ao langueiro de José María Cid. Move xa o Calvo Xiria. Aí temos o conxunto Carballés movendo con rapidez. Manu Méndez que ha cargado, sinalan falta en ataque de Manu Méndez. Move David Rey con Pablo Casal. De novo David Rey, hai falta en ataque. Lanza xa a súa contra o Calvo Xiria, no, con tranquilidade agora, movendo, pide tranquilidade ao capitán, dirixindo o ataque dende a posición de central, e move para Chimpo. Agora son Chimpo e Manus que están nos laterales. Chimpo que se interna, e o gol de Chimpo que pon o 26-18 no marcador.
Move Pablo Casal. Perdón, era Pablo Vidal o que movía para Bicho. E a nova intervención de Iago Gómez ante Bicho. Agora sí que estamos a ver un partido con menos ritmo que ata o momento. Se move con rapidez de un lado a outro o Calvo Xiria. Aí temos a Pablo Iglesias. Vaya pinta o balón que se lle escapa a Chico de Almansa. A contra que lanza Bicho. Moi ben aí defendido Carlos García. Pero agora é Adrián Lomba quen supera a Iago Gómez. Move xa o Calvo Xiria. Aí temos a Manu Méndez. Pablo Iglesias con Chimpo. Move o Calvo Xiria agora con tranquilidade, tratando de dosificar a vantaxe colleitada ata o momento que é de 7 goles. Temos a Chimpo con Pablo Iglesias. Pablo Iglesias. Manu Méndez que recupera ese balón que perdía o capitán. E agora hai falta de Alex Sánchez. Hai aviso de pasivo para os carballeses. Chimpo que move con Pablo Iglesias. Pablo Iglesias que se interna. Segue o aviso de pasivo para os carballeses. Temos a Pablo Iglesias. Pablo Iglesias que intenta o lanzamento. Hai golpe franco prol dos carballeses. Move Julián. Chimpo que intenta o lanzamento, balón para o extremo para Carlos García que non perdoa. Non perdoa dende o extremo clase a mostrar moi efectivo o extremo carballés. Que fai o 27-19 cando faltan pouco menos de 10 minutos para o remate do encontro. Move xa o Chapela. Aí temos a Rubén Figueiredo. Agora é David Rey. Movendo dun lado a outro o conxunto vigués. David Rey que intenta internarse. Ben defendido aí ese balón exterior por Carlos Vilanova. Hai aviso de pasivo, lanzamento de David Rey e nova intervención de Iago Gómez e xa perdemos a conta de cantas leva nesta segunda metade. Move xa Chimpo. Son 8 goles de vantaxe que leva o Calvo Xiria cando faltan pouco máis de 8 minutos. Aí temos a falta sobre Chimpo, reclaman 2 minutos os carballeses, pero os colexiados simplemente sinalan golpe franco. Aí temos a Manu Méndez, Chimpo, lanzamento de Chimpo, nova pinta e o golazo de Chimpo. Parecía que lanzaba Chimpo, fixo unha pinta e superou cun potente disparo a Roberto Casero para poñer un máis 9 no marcador. Move xa o Rodosa Balonmán Chapela. Temos a José María Cid con Pablo Casal. Amaga o lanzamento Rubén Figueiredo, nova intervención. Vaya dobre parada de Rubén Gómez, perdón, de Iago Gómez, primeiro ante Pablo Vidal e logo ante Rubén Figueiredo. E o gardameta Carballés que se leva unha máis que merecida ovación do respetable. Move xa o conxunto Carballés. Aí temos a Chimpo, balón para o extremo para Carlos García. Que nin sendo
proxecto de falta ou deteñen hoxe. Outro dos grandes culpables de esta momentánea victoria do Calvo Xiria. Move David Rey. Aí temos Pablo Casal, o balón a madeira. Move xa o Calvo Xiria. Temos a Enrique Pena. Move xa con Manu Méndez, este fai o propio co capitán. Aí temos a Pablo Iglesias e Chimpo movendo con moita tranquilidade. Faltan 6 minutos e o resultado é de 29-19. Balón ao extremo para Enrique Pena, que non é quen de facer o lanzamento. Manu Méndez con Chimpo. Chimpo agora que sí intentará o lanzamento. O balón a madeira. Recupera Rubén Figueiredo. Move xa Pablo Casal. Temos a Pablo Casal movendo para o extremo. Enrique Pena que recupera o balón, lanza contra o Calvo Xiria. Manu Méndez con Chimpo, que pon tranquilidade ese ataque movendo co seu capitán. Move xa Pablo Iglesias con Chimpo. Para Pablo Iglesias, a internada Pablo Iglesias. É un novo gol do capitán, pon o 30-19 no marcador. Movendo con tranquilidade, parece que, bueno, xa se dá un pouquiño por vencido o Balonmán Chapela, xa que faltan un pouco menos de 5 minutos e a diferencia de 11 goles no marcador. Aí temos a Rubén Figueiredo a punto de deter Iago Gómez, pero o balón que acaba entrando na meta carballesa. Temos a Pablo Iglesias, o Manu Méndez, movendo con tranquilidade o cadro verde e negro. Temos o balón ao extremo para Enrique Pena, agora sí, pero detén Roberto Casero. Agora sí foi o xogador Carballés de facer o lanzamento, pero Roberto Casero respondou cunha boa intervención. Move xa o Balonmán Chapela. Balón que perde o conxunto visitante e xa move con tranquilidade o equipo Carballés. Manu Méndez, Pablo Iglesias, por aí Chimpo, move o conxunto Carballés. Aí temos o balón ao extremo para Enrique Pena, que agora sí é quen de bater a Roberto Casero. Rubén Figueiredo, que amaga co lanzamento e recupera de Rey ese balón que parecía perdido. O balón interno para Bicho, nova parada de Iago Gómez. O partido que se vai consumindo, faltan pouco máis de 2 minutos para o remate. O resultado de Calvo Xiria 31, Rodosa Balonmán Chapela 20. Move o Calvo Xiria, agora sí Chimpo. O que acaba de facer Chimpo, señores, para sacarse o sombreiro, porque
que está a facer este rapaz hoxe non é normal. O balón interior para Pablo Vidal, que é o xeito de golpe franco, move xa o Chapela. Temos a Rubén Figueiredo, se move con Pablo Casal. Aí golpe franco. Rubén Figueiredo que pinta o lanzamento, agora fai o lanzamento, pero sinalan golpe franco. Move o cadro vigués, o balón en interior para Pablo Vidal, nova intervención enésima de Iago Gómez. Move o Chapela. Temos a Pablo Casal, o balón interior. Hai golpe franco e 2 minutos para Brais Puñal, que non se mostra moi contento ca decisión arbitral. Recibe a ovación do público Brais Puñal, gran traballo defensivo que fixo o rapaz de Carballo. O balón interno ahora para Pablo Vidal, que pon o 32-21 cando faltan tan só 30 segundos para o remate do encontro. O Calvo Xiria con moita tranquilidade, coa vitoria xa no peto, unha gran vitoria que reforzará os carballeses de cara a vinderos partidos. Hai aviso de pasivo, balón interno para Carlos García, o gol de Carlos García que pon o definitivo 33-21 cando os colexiados sinalan o final do encontro. Remate do encontro, 2 puntos moi importantes para un Calvo Xiria que estivo demoledor en ataque e que tivo na portería un pletórico Iago Gómez para levar 2 puntos importantísimos deste encontro. Despedimos esta retransmisión. Vémonos dentro de 15 días no Vila de Noia. Un saúdo.